punto número 9, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa á convocatoria de subvencións aos clubes deportivos. Tengo a palabra o señor Dieste. Boas noites. Ben, de todos é coñecido a importancia dos clubes deportivos no Concello para levar a cabo unha importante tarefa de fomentar o deporte entre os nosos nenos e nenas. Esa labor totalmente altruísta e sen ánimo de lucro que un importante grupo de veciños e veciñas deste Concello levan a cabo a diario nas distintas disciplinas deportivas. Veciños que sacrifican o seu tempo, ou moitas veces incluso o patrimonio, o simple objetivo de poder poñer ao alcance dos veciños da Pobra a posibilidade de practicar as disciplinas deportivas que lle gustan. Por iso é importantísima a axuda que desde as institucións se lle oferta. Varios clubs levan meses queixándose polo atraso no pago das subvencións do 2007, non só xa no atraso do pago, sino incluso de convocadas. Por iso, os acordos son os seguintes. Primeiro, reprobar e recusar ao alcalde e a conselleira de Facenda e de Deportes polo retraso reiterado nas convocatorias e pagos das subvencións aos distintos clubes deportivos. Proceder con urxencia á convocatoria de subvencións do ano 2017 e 2018. Ten a palabra o Consello Socialista. Moi simple, a mí gustaría saber os motivos de tanto retraso. Podría. Ben, sí, efectivamente, estamos xa no 2019, pois efectivamente sería importante convocar as axudas do 2017 e 2018, non? Parece algo bastante lógico. Ten a palabra o Concello de Facenda. Sí, ahora mismo, de feito, en 2 semanas estarán convocados. De todas formas, quería, está ahora mismo o interventor nese paso, non no procedimento. De todas formas, eu quería dirixirme en concreto ao anterior concelleiro de Deportes, porque eu estive revisando como se pagaban e cando se pagaban as subvencións de deportes. Primeiro decir que a día de hoxe, en 3 anos de goberno, pagamos 3 subvencións. Por lo tanto, en 4 anos de goberno, 4 subvencións, entendemos, entonces, que as subvencións se van pagar no seu tempo. Porque a primeira subvención que pagamos é en xaneiro de 2016. Certamente houve un retraso que se convocaron por problemas administrativos, se convocaron 2 xuntas o ano pasado e o ano pasado se pagaron 2 subvencións. Por lo tanto, 3 anos de goberno, 3 subvencións pagadas. Quer decir que en 2013, as subvencións de 2013 se pagaron no 2015. Ao pagarse no 2015 as subvencións, gastouse a partida de 2015. Por lo tanto, cando cambia o goberno e hai que pagar as subvencións do 2014, no 2015 xa non había partida económica porque estaba esgotada. Por lo tanto, se pagaron no 2016. Logo un atraso e se recuperaron as 2 e pagáronse as 2 o ano pasado. Agora non se convocou a finales de ano, vais a convocar, agora está xa neso o interventor e se van pagar con toda seguridade antes de que acabe esta legislatura. Por lo tanto, estamos pagando 4 subvencións que son as que nos corresponden como goberno. Extrañame que o concelleiro de Deportes, porque xa non digo o PP, porque o PP era o que gobernaba, pero ademais este concelleiro de Deportes, pois de verdade teña, non sei que palabra utilizar. De feito non vou utilizar ninguna. Cada un que se poña a palabra que queira e cada un que pense o que queira. Pero que veña aquí o concelleiro anterior de Deportes a reprobar o alcalde, a concelleira de Deportes e a esta concelleira por algo que é responsabilidade súa. Totalmente súa. Porque este goberno sairá, marchará ou acabará esta legislatura e habrá pagado as 4 subvencións que lle corresponden. E iso é unha realidade. Por lo tanto, non sei que ten que decir ao respecto. Ten a palabra o señor Dieste. Ben, eu que digo que iso é mentira. Si é mentira... Non, si toca, me toca a mí, non? Digo que é mentira porque nos deixamos aprobada a do 2014 para pagar no 2015 e ustedes non a pagaron hasta o 2016. Non había partida. Sí que había partida. Había partida, porque a partida de Deportes, que era para iso, non se gastaba noutras cousas. E había partida. Non pode vir agora aquí mentindo porque non é verdade. Non, está mentindo.
Sí, está mintindo. No. Dijo yo que está mintindo porque sei como lo estaba eu ao tanto deso. Entón non veña ahora que dándolle voltas. Foi a primeira queixa que tiñamos, o retraso nas subvencións, pero bueno, ten a palabra por lado socialista. Pero, bueno, a ver, unha cousa é que haba retrasos nos pagos, pero hai retraso tamén na convocatoria. Pero convocatoria vai salir ahora. E vais a pagar. Pero vai salir ahora a do 17. Claro, pero que viña pagando, perdón. Que a do 17, comenzamos o 19. O sea, entonces a convocatoria produzo regularizado. O sea, ao mellor, eu non sei, eu non desconozco quen di a verdad. Pode ser que efectivamente se pagaran pois as do ano 13, no 16 ou pode ser eso. Pero isto tamén se regulariza. Unha vez que se ten constancia deses atrasos, no presupuesto consígnase as partidas necesarias para regularizar a situación. Digo, eso, non? Estás facendo para levar 3 anos para regularizar. Sí, efectivamente, unha cousa é o pago da subvención, que entendemos que sempre pode haber retrasos en todas as administracións o hai, xa hai ese refrán tamén tan típico, xa vedes que eu son de refráns, dese de as cousas de palacio van para espacio, non? Este tipo de cousa, vale, unha cousa é eso, o pago, outra cousa é a convocatoria, non? Que estamos falando da subvención do ano 2017, isto vai facer 2 anos, non? É hasta o ano pasado, non? Salir ahora as dous xuntas, bueno, vale, pero carai, non ten nada que ver unha cousa con outra, entendemos nós, non? Por tanto, os clubes o que queren é saber se vai haber, primeiro, se vai haber convocatoria a que solicitar axuda e despois, pois, bueno, xa estarán acostumbrados, imagino, a agardar polos cartos, pero cando menos, que hai unha convocatoria onde solicitalos, non? Portavoz. Bueno, eu pedinlle ao interventor que me fixera a relación de todas tanto as convocatorias como o pago, porque, bueno, quería estar segura do que eu pensaba, e que en 3 anos de goberno levamos 3 pagos. Que interpretan con eso? 3 anos de goberno, 3 pagos. Por lo tanto, estamos ao día no que a nós nos corresponde ou non? O retraso vende atrás. Claro, neste presupuesto temos dúas partidas, como tiñamos o ano pasado, que foi un erro noso, e o recuperamos. Pero a realidade é que en 3 anos foron 3 pagos. Nos corresponden según estamos aquí. Isto viña de atrás. É que o que non podo entender é que sexa o concelleiro, e además o que ten claro, miren, 2013 se convocan en 2014 e se pagan en 2015, en febreiro. O pagalas en febreiro de 2015 está utilizando a partida de 2015, non está utilizando a de 2014, e había unha partida. E non se paga, nos pasou ano pasado, non podíamos pagar doble, tivemos que poñela no presuposto. Entón, o pagar no 2015, cando se cambia o goberno do 2015, non había partida, estaba esgotada, que se esgotara en febreiro, e nos pagamos ao principio en xaneiro de 2016. Convócase en abril, que o convocaron vostedes en abril de 2015, e pagase 2016. Logo, hubo un problema, non se convocou e o ano pasado convocamos 2 xuntas. Por lo tanto, temos 3 pagadas desde que estamos aquí e agora, nestas 2 semanas, convocase a 4ª que pagaremos antes de que acabe esta legislatura. E, evidentemente, non llevamos a deixar ningún problema, nin o vamos a ter nós cando volvamos, nin no hipotético caso de que gobernara outro goberno vai a ter ese problema. Porque podese pagar 2 veces este ano, porque hai unha partida doble para subvencións. Eso é máis falei non sei co interventor para estar totalmente segura do que estou dicindo aquí. Por lo tanto, bueno, ustedes poden nos reprobar, estamos acostumbrados, pero que saiban non, a verdade é que sí, estamos acostumbrados e ás veces será máis xusto e outras máis injusto. Paréceme, vamos, xa, isto, sinceramente, unha tomadura de pelo. Pero, bueno, eso xa é algo que ten que valorar cada un dos outros. Ten palabra o señor Diestre. Non é ninguna tomadura de pelo. A realidade é que quedoulle unhas para pagar e ustedes non as foron capaces de pagar. E quedou partida para pagalas. Sí. E así como tiñan cartos e como tuveron cartos para pagar a dedo a quen lle dou a gana, as asociacións súas e tal,
con solo presentar a factura, tamén podían desviar outra partida 15.000 euros para que está pagar falando, porque esa acusación é moi grave. De que está falando? De pagar a deuda. do que se pagan as facturas, así como se pagan. Sí. Temos un remanente de tesoría de 800.000 euros e non teñen 15.000 euros para lle pagar aos clubs. Iso é vergonzoso, é vergonzoso. Bueno, a ver, Pagamos 3 veces. Non olvides de que pagaste desde claro. Hai 2 anos sin pagar, ese é o tema, que hai 2 anos sin pagar, verdad? Hai o 2017 que tiñan que pagar no 2018. Se os tiña vostede. Non, nós non tiñamos no 2017, eso xa cousa súa, que levan aí gobernando 3 anos. E deixamos a 2014 para pagar no 2015, convocada e aprobada. Claro, señor Dieste, que non foi concelleiro de pagar. Pero había partido. Pagaran no 2015 e no 2012. Había partida para pagala. Había partida para pagala. Estaba aprobada e pendiente de pago. O que pasa é que ustedes atrasaron o pago, non sei por qué. Pero é igual, porque ainda que fora así, que non é así, porque non había partida. A realidade é que pagamos 3 veces. E levamos 3 anos. Ben, Que me está contando usted? Entón, se hai un atraso, ven do Partido Popular. El tría que ter pagado 4. Como vamos a Claro, tratar? e agora esta outra pendiente deste ano. Tiña que pagar a do 2018 a do 2017. Pero vamos a ver, si levamos 4 anos e levamos pagadas 3 anos, levamos pagadas 3 subvencións, se hai un atraso, xa viña de atraso. Pero unha era que deixamos nós aprobada para pagar. non estaba aprobada, señor Dieste. Pero bueno, Estaba aprobada, estaba revisada e aprobada, pendiente de pago. Sí. bueno, a nós o que nos autoriza para fazer os pagos é o interventor, non é nin a Concello de Facenda nin o Concello de Deportes. Vamos a pechar o debate. Votos a favor da moción, votos en contra, e aprobase con 4 votos en contra. Pasamos á seguinte moción, punto número 10. Moción do Grupo Municipal de Ortega relativa a traballos de limpeza e mantemento da Curotiña e o seu entorno. Ten a palabra o señor Dieste. Ben, de todos é coñecida a importancia deste punto estratégico para o turismo, non só no noso concello, senón en todo o Barbanza. Recordar que a Curotiña estaba declarado sitio paisaxístico natural de interés nacional desde o ano 1930. Un entorno non só o mirador da Curotiña, senón tamén a Curota, o mirador do Valle Inclán, o Alto dos Forcados, o cume máis alto do noso concello como é a Torre de Enxertos. Moi visitados durante todo o ano, especialmente no verán. É responsabilidade deste goberno o mantenimento de todo este entorno, que non ten competencia ou donde ten competencia ou exixir aos organismos responsables a posta en valor do mesmo. Por iso traemos aquí os seguintes acordos. Reparar os socavóns da carretera CP 6705 que une Moldes coa Portela, así como o ramal que desta carretera nos achega ao Alto dos Forcados. Reparar ou sustituir os paneis informativos tanto da Curotiña como do mirador Valle Inclán, limpar de maleta os márgenes da carretera 6705, pois algunhas zonas invaden xa o vial, e tamén o merendeiro que se atopa a carón do mirador do Valle Inclán. Exixir a quen competa o arrancho do edificio e contorno do mesmo mirador na Curotiña. Reparar barandas, rosetas do chan e todo o entorno dos miradores Valle Inclán, Curotiña, Forcados, Altos de Enxertos, a Lagoa e o merendeiro da Portela, e proceder á limpeza das pintadas en todo o concello. Ten a palabra o socialista. Bueno, eu vou votar que sí, evidentemente. A Curota, desde logo, cando é un sitio de unha formosura indescriptible, desde logo, cando vemos as fotos sacadas desde o seu alto, todos nos cautiva a belleza do paisaxe. É, ademais, un atractivo turístico tamén para poñer en valor. Bueno, o que se falou na comisión informativa de que podía haber zonas nas que en esa carretera nas que a competencia fora de Ribeira, bueno, pois poñerse de acordo entre administracións, sea que sea a que lle competa, e arreglar todo o seu entorno. Ben, a nós con esta moción nos xorden dúbidas, porque eu non sei, supoño que o concelleiro ten claro de quen é a titularidade de todos eses tramos A de que Diputación, fan, todo é da Diputación.
desde moldes hasta todo o reto, hasta a portela e a Diputación. O que sube dese ramal hacia o alto dos Forcados, non sei moi ben de quen é a titularidade, pero, bueno, o monte non lado é de Ribeira e outro lado é de Puebla. Ben, no, decía porque, bueno, evidentemente haberá que pedirle esa responsabilidade a quen a ten. Polo que non sabemos, no que se refire aos Forcados, aquilo foi cedido a Telefónica, bueno, non nos consta que haxa ningún convenio asinado que indique a responsabilidade de cada quen no que se refire ao mantemento e ao cuidado, porque a estrada que vai aos Forcados en realidade fíxose para servizo de Coixo Movistar, que era a Telefónica, non? Que era o quen ten ali a edificación. E, polo tanto, ao mellor é responsabilidade súa facerse cargo desa estrada. Desde logo, sustituir os paneis informativos na Corotiña e no Mirador Valle Inclán completamente a favor, non pode ser de outra maneira. A limpeza das marxes, supoño que é responsabilidade dos que teñen a titularidade o mesmo que reparar os socavóns e, polo tanto, a que lle competa, evidentemente que se a Diputación, pois será a Diputación a quen haberá que pedirlo, senón, pois, lograr algún tipo de acordo co Concello de Ribeira para adecentar todo ese espazo. En canto ao edificio e o contorno do mesmo, penso que non se lle pode exixir, como non se lle pode exixir a ninguna outra persoa do Concello que repare a súa casa. Se lle pode recomendar ou o que sexa, pero en todo caso exixir non sei se é a palabra adecuada. En canto a reparar barandas, losetas e todo o entorno dos miradores, etc., eu creo que aí hai que distinguir entre o que pode ser o mirador e o que son os merendeiros e espazos naturais, digamos, que ao mellor evidentemente hai que mantelos e mantelos para que poidan ser usados polos veciños e veciñas e polos visitantes, pero mantendo un pouco o que é o carácter natural do entorno. E logo, o punto número 6, a verdade é que non entendemos moi ben que fai nesta moción o de proceder a limpeza das pintadas en todo o Concello, porque non ten nada que ver co que é a moción, en principio, para a limpeza e mantemento da Corotiña e o seu entorno. O BNG vai votar a favor porque entendemos que, evidentemente, que hai que manter as estradas en bo estado e que ese é un espacio natural que merece un cuidado especial, pero tendo en conta, primeiro, a titularidade e a responsabilidade de cada quen, que aí hai intereses privados dentro de todo ese entorno, que por ser un entorno natural se respete e se poñan as menos losetas posibles, inda que se reparen as que hai, pero que se humanice o menos posible ese espazo. E logo o das pintadas non o entendemos moi ben. E agora o Concello de Bancos. Ben, pois nós faremos todas as sesións oportunas para facer isto que aquí se expón. Realmente a carretera pois discurre entre o Concello da Pobra e Ribeira, e zonas que son de Ribeira e zonas que son da Pobra. Realmente a carretera hasta o que é o mirador da Corotiña pois está moi ben, tanto os marxes como a carretera. O problema comeza de aí en diante. E faremos todas as sesións oportunas adiante da Diputación ou da titularidade da carretera para que isto se acometa. A carretera que sube aos Forcados sí que é a que peor estado está. Sí que tamén hoxe falábamos de que non temos claro de quen é a titularidade, porque iso só ten un beneficio e un uso, en teoría, non? Foi para o que foi creada. Non sabemos se hubo unha cesión pois de terreos por parte da Comunidade de Montes, do Concello. Bueno, pois habrá que mirar como foi eso. Aínda así, esa carretera tamén ten parte que é do Concello veciño de Ribeira, non? En canto aos miradores, o mirador de Valle Inclán realmente non está tan mal. É verdade que ten dúas barandas de madeira tiradas. Está desbrozado, o merendeiro. Pintadas, é verdade, hai unha pintada nun panel informativo na parte de atrás,
o panel informativo que ten en braille ten certo desgaste, pero, bueno, non están en tan malas condicións. O mirador da Curotiña, pois sí que o panel está moi mal, xa non é lexible, sí que habrá que cambiálo e habrá que, pois, pedir responsabilidades a quen teña edificacións e demais para poder amañalo. En canto á limpieza de todas as pintadas, bueno, tampouco entendemos moi ben que ven aquí, pero, bueno, será por redondear un pouco a moción xa postos. Realmente, bueno, pois limpiaremos as pintadas que estén en edificios públicos ou en propiedades públicas. En propiedades privadas, evidentemente, o Concello non ten pois a jurisprudencia, como lle queramos chamar, pois para facer esas limpiezas. En tal caso, pois a xente que este perxudicada por algún tipo de pintada, pois terá que poñer unha denuncia e intentar saber pois quen se dedica a facer esas pintadas por aí diante. Ben, sobre o tema do edificio, lo que se topa no mirador de Curotiña, decir que, bueno, iso depende dunha empresa que se concedeu licencia no ano, nos 2012, 2013, non recordo exactamente, en estas novas condicións que supoño que sabrá o señor Ubiña, pois un pouco irregulares. A licencia de conceder o Concello sobre un terreno que é da Comunidade de Montes, non é municipal, e, por lo tanto, teñen un conflito aí entre as dúas entidades. E tamén, na reunión que mantivemos xa fai bastante tempo, porque estamos frenchados ao goberno, polo que eu sei, iban a retirar unha das antenas e a nova iba a sustituir por completo a bella, pero non parece ser que non vai ser así, por lo tanto, tenemos que ter unha reunión con eles tamén para ver por que non cumplen o acordado. E eu creo que sí se lle pode exixir o mantemento do edificio acorde co entorno. Pero, bueno, a ver se podemos ter a reunión en breve e podemos comentar a cuestión. E sobre a estrada, comentaba o Concello Miguel Abancos, dende o Miradoiro hasta o cruce cos Forcados, vai saltando de un concello a outro. E, bueno, a verdade é que falei co alcalde Ribeiro non ten moito interese porque todo o mundo ten a sensación de que dá pobra e as queixas todas veñen aquí, ali non lle vai ninguna. Pero, se cadra, se trata dunha carretera, dunha estrada que sí debería ser de titularidade da Diputación, porque ter que ir ali, medir os tramos que pertencen á Pobra e a Ribeira e poñerte de acordo para desbrozar todo, cando hai outras estradas que son completamente internas de concellos que sí podían ser de titularidade municipal, sin embargo, esta que vai cambiando de concello, o máis asitado sería que pertenecer tamén á Diputación, pero non é, a día de hoxe non é así. Supoño que é Robén de ver o mellor no Google Maps ou algo así que aparece, grafiado, pero no plano que está colgado na página da Diputación de Estradas Provinciais remata no Miradoiro da Curotiña. Ten un bravo, señor Dieste. Ben, o das pintadas puxeno generalizado, pero é porque no mirador de Valle Inclán, se estuvetes por aí últimamente, pois o que é a base de onde ten o gusto de Valle, pois tamén ten unha pintada, entón pois se generalicei con todo un pouco, non? Despois, en canto á titularidade da carretera, eu nombro a toda desde abaixo hasta arriba, pero realmente hasta o alto do mirador da Curotiña, as condicións son boas, está limpas os márgenes, eso non ten problema ningún, pero onde ten o problema de ir para adiante está a Portela. Incluso ao pasar o Río das Bestas, que a maioría sabemos onde é, ali hai un bache que non hai forma xa de pasar, e xa é imposible, hai un bache no medio da carretera que non é. E despois que damos a disculpa que, bueno, que a carretera que hai zonas de Ribera e zona de Boiro. Realmente, a xente que ven visitar ali, a impresión que leva que é o Concello da Pobra. O mirador da Curotiña está no Concello da Pobra, non lle importa por onde teña que ir. Entonces, quen queda mal é o Concello da Pobra, porque xa vos mismo dixestes que Manolo Ruiz que non ten ningún interés ali arriba en ir arreglar nada. Despois, en canto ás losetas, eu non dixo de meter losetas novas, todos sabemos que subiron cun camión ao alto da Curotiña para cambiar a antena, que en principio iban a quitar a vella, non sei se iban a quitar ou non, e ese camión pois fixo un estrago nas escaleiras de subida, incluso rompeu arriba losetas no suelo e tamén parte da baranda de pedra que cerraba tamén están rotos os cachos no chan. Entón, esas son as losetas que me refiero eu, porque outra loseta, non sei se hai unha solta por Valle Inclán, e despois en enxertos, no alto da torre de enxertos, ali tamén hai unha casota e unha, pero bueno, que tampouco non está moi mal, pero sí que ten falta de limpar porque está todo cheo de toxos. Simplemente dedicar que non se trata de unha excusa, é unha realidade, vamos. Non vamos a
o de que a carretera pertence a Ribeira, non vamos a asfaltar os tramos de Ribeira. Se non lo ceden para o noso concello, genial. De feito, bueno, supoño que tamén sabe que hai conflitos aí cos límites do concello. Donde está mal a carretera non é Concello de Ribeira. Bueno, porque, entre outras cousas, por unha vez baixamos un que estaba, sí que estaba, pero bueno. Tengo palabra, Jesús, algo máis, vou negar. Sí, eu quería decir que, bueno, que se a titularidade parte de Ribeira, que vostede entende que o alcalde non teña interese, pero, bueno, tendo en conta que tamén é do Partido Popular, podían vostedes facer a xestión de que el se aviñera a colaborar co Concello da Pobra en arranxar esa estrada. Porque, quero decir, que a xente se leva a impresión de que é da Pobra, sí, pero se é de todos, pois que todos poñamos un pouco da nosa parte para que eso se arranxe. En canto ao dos forcados, cando se fixo ese convenio, a Comunidade de Montes non existía aínda, por lo tanto, o convenio tuvo que ser asinado, si é que existe. Me refería a... Claro. Digo que se houvese algún convenio teria que ser asinado con este Concello ou con o Concello de Ribeira. Descoñecemos da súa existencia, se hai algún convenio ou non, pero o certo é que aquilo é de uso privado e que bueno, que a eles corresponderá. E que a todas as antenas están en litixio, efectivamente. Mancos. Nada, decía da Comunidade de Montes por poñer un exemplo, non sei se estaba creada daquela ou non. Pero, bueno, a intención nosa é facer todas as xestións oportunas pois para facer o mantemento e as inversións convintes nesa zona para que este o mellor posible. Evidentemente, cada un ten a parte que ten. Iso é importante. Si é de Ribeira, hai xente que pensa que, non sei, mi avó é Portugal, non ten que ver. Quero dicir, cada cousa para o seu. Se ríes algo máis. Non ten que ver que a carretera que suba hasta a Curotiña se de Ribeira, entramos porque esa carretera está ben. Contestando ya a señora Cristina, eu agradezolle moito que nos considere xa equipo de goberno para ir negociar cos de Ribeira, pero iso é un traballo que de momento ainda ten que fazer o señor Lois, pero próximamente pois xa nos encargaremos nós de gestionar con Ribeira para poñer eso en condicións. Xa veremos se é así, creo que non vai a ser así. Vamos a proceder a votación, votos a favor da moción, apróbase por unidade, e damos conta dos decretos da alcaldía e pasamos aos informes da alcaldía. Informar, como dixen antes, que estamos tramitando diversas subvencións que salen agora a principios de ano e, bueno, para indicar algunhas das máis importantes para a súa cuantía e porque algunhas delas normalmente non as conceden, pois en accesibilidade turística este ano vamos a solicitar o arranxo do merendeiro que está detrás do campo de fútbol, dándolle continuidade á primeira fase que fixemos no pequeno aparcamento que hai antes, que, por certo, responde tamén unha moción presentada polo BNG. Dotacións municipais, vamos a presentar un proxecto, bueno, vamos non, espero que estas horas xa este presentado de marzo prazo das 23:59, non, pero sí está. Vamos a presentar un proxecto para arranxar as dependencias da Brigada de Limpeza Diaria Xardinería. E tamén afectará a Policía Local. O que vamos a facer é ampliar o lugar de descanso, do vestiario e de almacén que ten a Brigada de Limpeza Diaria, porque a verdade que están en unhas condicións pois que mellor que o visiten e podan ver como está, porque está fatal, está moi mal, en condicións incluso de salubridade, porque ten pouca ventilación, se acumulan os gases dos combustibles que se utilizan para as desbrozadoras e demais. E o que vamos a facer é trasladar o vestiario da Policía Local á parte superior e independizar as dúas dependencias. Está falado coa Policía, está falado e está un proxecto presentado. Mellorará sensiblemente as condicións de traballo, sobre todo a Brigada de Limpeza Diaria e Xardinería, e incluso diría que tamén vai mellorar as dependencias da Policía, que hoxe en día contan con unha sala de reunións amplia que non se utiliza prácticamente nunca. Entón, se algún día é necesario realmente fazer unha reunión de todos os asentes, teñen a sala de xuntas do Concello que poden utilizar tranquilamente. En todo caso, se les pasa a información do proxecto. No Fondo de Compensación Ambiental, que é unha subvención non competitiva e que, por lo tanto, temos concedida,
Vamos a seguir financiando a contratación da técnica de medio ambiente con 28.000 euros e o resto da achega vai a ser para, bueno, habrá que poñer unha pequena achega por parte do Concello para un pequeno proxecto de ampliación da rede de saneamento e abastecemento na zona de Son e a Gándara. Estamos solicitando tamén todas as subvencións que teñen que ver con persoal, a técnica de servicios de normalización lingüística, que é unha moción tamén do BNG, o asente de emprego de fomento local xa está, o monitor deportivo, técnica de turismo, técnica de museo, animador sociocultural e alguna máis, creo que se me pode haber pasado, pero bueno, estamos solicitando todas elas. Estamos levando a cabo, bueno, xa empezou e está xa bastante avanzada a obra na Escola do Vilariño para dotar de local social e uso compartido coa propia escola no primeiro andar. E está tamén adxudicada, que lle correspondeu a mesma empresa e, por tanto, serán continuas as obras a Angustia. Esta semana, se o tempo permite, se comenzará co acceso ao polígono, por fin, despois de que xa estivera adxudicado fai uns meses, empezarán esta semana unha moción do Partido Socialista. Das próximas licitacións, a máis urxente que consideramos son, bueno, non é que sean máis urxentes, pero para aprobar o remanente hubo que facer os pregos, e entón xa temos os pregos listos, e a primeira a salir vai ser o vehículo o camión para a protección civil, que, como saben, xa nos concederon, xa está aquí o vehículo a pick-up para a protección civil, que verá sensiblemente mellorada a súa dotación de vehículos e de outros materiais para emerxencias. Tamén pretendemos que salga inmediatamente a obra do polideportivo, que tamén están os pregos, e decir que tamén foi unha moción do BNG e creo que de outros partidos. Está xa publicada a licitación do IDAE, se abren sobre non recordo, 6 de febreiro e despois, uns días despois, e o 5 de marzo, as ofertas. Está resultando complicada, as empresas, hai moitísimas interesadas e están solicitando continuamente información ou facendo consultas que ten que contestar a Secretaría do Concello. Estáse continuando cas obras de accesibilidade, como saben, que tamén foi unha moción presentada polo menos polo BNG. Sustituíuse o peche da pista de Lamas e Andrés, está todavía pendente de facerlle as portas e completar. Bueno, non sei se o remataron xa, pero bueno, están neso. Non sei se foi unha moción, pero foi unha proposta do Partido Socialista e creo que tamén sí foi unha moción do Partido Socialista e tamén do PP. E tamén se sustituíron as portas da base de protección civil que eran de vidro, estaban rotas, ahora van a ser de policarbonato, creo recordar. Por lo tanto, como ven, non é tan certo que din de que nunca cumprimos coas mocións presentadas. Por certo, técnica de museo tamén é unha moción que se presentou moitas veces para reforzar o persoal do museo. Pasamos entonces a mocións de urxencia e alguna. Rogos e preguntas. En primeiro lugar, a Partido Socialista. Falando de Lamas e Andrés, o tema das aceras bueno, que están fundidas, eso como vai? Probablemente o fagamos o próximo mes. Estamos mirando aí nos orzamentos prorrogados das distintas partidas, acaban de facerse varias obras de asfaltado na aldea de Raña, en Roupión, en 4 ou 5 sitios, e temos partida, en principio, para lanzar ese problema. E hai algún informe técnico de como hai que facer? Sí, non hai un proxecto técnico feito por a Paredo Municipal. O señor Crespo. Mire, é verdade que se vai facer unha página web nova no Concello? A página web nova. Estamos facendo a página web de turismo. Non sei se contestes a súa pregunta. Non. É que eu fixen unha pregunta xa por escrito hai 3 anos, polo menos, que non se me contestou sobre a página que hai do Concello para a súa financiación, e non recordo ahora exactamente o que era, pero non se me contestou esa... Usted quedou contestar xa hai 2 anos, en 15 días, que iba a contestar a todas, e non contestou ainda nin a esa, nin a ninguna das nosas. Eso non é certo, pero... Como non é o caso? Algún así contestamos. Non, non ninguna. A non ninguna.
En todo caso, non sei que se refere a financiación. Foi pagada a unha empresa e non ten mantemento como tiña anterior. Eu preguntaba se sacaba concursos, se fora a dedo, de que partida fora, se había partida. Foi un contrato menor. É que vostede non ten moito coñecemento de como funciona a intervención municipal. Por favor, díseme para mí agora. Non ten ningún coñecemento, como demostrou na intervención da moción das subvencións. Non ten ningún coñecemento e os contratos menores non hai que sacar os concursos, como sabe, porque senón e foi moi barata que se pagaba como mantemento de 4 anos que tiñan vostedes. Sí, pero podes enseñar ese contrato. Ese contrato podes enseñar. Un ano deles. Ese contrato podes enseñar, non? Sí, se pode enseñar. Pero si teñen acceso a todas as facturas. Teñen acceso a todas as facturas, cousa que no tempo do Partido Popular era algo, vamos, impensable. A pregunta xa está feita. Tenga e contestada. Ten a palabra o señor. Ben, xubilouse o xefe de policía, debe haber outro xefe de policía, supoñémolo. Queríamos saber cales son os criterios que se utilizaron para nomealo e se é un nomeamento provisional, definitivo. Definitivo non é en absoluto. O que legalmente temos pensado facer é convocar unha praza de cabo, como era o cargo que ocupaba o anterior xefe, e o que hagan será o que ocupe a praza definitiva. Agora mesmo, pois, escolleu a un dos asentes, bueno, non sei se podo dicir o nome, pero bueno, sí, que Antonio Millán, o que está ocupando o cargo, xa ocupou desde que estamos nós durante pois baixas e permisos do anterior xefe, e os criterios, pois, a súa experiencia, o seu bo facer e o bo traballo que realiza. Non hai outro. Levantamos a sesión. Sí. Sí. Quería saber si antes das eleccións, que serán en maio, si o equipo de goberno podrá, por fin, abrir o acceso en Cabío, que vai hacia a playa dos Niñeriños, me parece que, onde queda ali un par de viviendas. Ben, xa se comentou aquí cando foi a moción do Partido Popular. Nós temos moitísimos contenciosos que arrastramos dos gobernos anteriores e que supoñen unha carga de traballo importantísima para a Secretaría, e un traballo que depende. Xa lle dixen que se iniciara en 2016, creo que foi, e quedou parado, temos que volver a reiniciarlo e eu espero que por lo menos este iniciado o proceso. Non temos a sesión. Por favor, tiña unha máis. Sí, pode ser, senón, iso podes. Mira, esta é tan sincera. O acceso que vai desde a Crocha de Poniente hacia o Ruso, hai ali un veciño que no seu día xa fixo unha serie de ilegalidades que afectou bastante ao vial público. E co efecto das chuvias, pois cada vez vai se deteriorando máis o vial, provocando que a veces, cando cruza un simple matraquillo con un coche, xa hai que facer números para que non vayan abaixo. Ten idea, o sea, algún proxecto a corto prazo para tomar medidas para solucionar ese problema da alcaldía? Iso teño que consultado porque sei que hai expedientes abertos e ahora mismo non sei se exactamente sobre ese tema e o da columna, non sei se hai algo máis. Non lle podo contestar, non lle podo contestar no vindeiro pleno. E que non quero facer informacións porque despois nos acusan de que nos equivocamos, que non sei que. Para o próximo pleno traio información correcta. Moitas gracias. Colocouse o cartel que está tamén aprobado de haga servicios funerarios na travesía do Couto. Non se colocou. Bueno, creo que non. Non sei se vai se conectar. Espero que sí. De feito, poden comprobar fai pouco que sigue existindo ese problema. Levantamos a sesión.